Entón, vamos a dar paso a Maga do Val. Non sei se vos queredes quedar, podes quedar aí. Quedade aí. Bueno, sobre todo porque debería de quitar esto, si sabemos. Pensaba que Pero Marga necesita. Marga do Val, que todos coñecedes perfectamente, é escritora, poeta, ensayista, tamén é polígrafa, tamén é lesa Non teño guións cinematográficos, por iso Ah, sei é sí. certo, tens razón. Eu que se ten guións. Eu creo que este é o momento de reivindicar algo que ti non te lembrabas, pero que non sei que te lembrabas. Ah, vale, pois di ti. María Xosé, que xa o dixemos en Vigo, e volvemos a dicilo. Esta é a túa academia. Ben, escoitas algo? Sí. Mudei absolutamente todo agora, todo. Eu vou cambiar todo o que tiña. Vou cambiar porque, bueno, porque estou en Vigo. Estamos en Vigo e a verdade non sabedes que sorte tedes de vivir aquí. De verdade, que maravilla, que temperatura, que sol, que luz. Falábamos da Marcha Mundial das Mulleres. Non vou facer o chiste, pero vou dicir que había un sol maravilloso e que en Madrid chovía, e non vou dicir o que pasaba en Madrid, pero aquí ía un sol maravilloso. E pola noite actuou en Castrelo San Paranoia, lembrades? Vale. Bueno, E había, por certo, e estaba exposto o poema de Luisa Villalta na exposición que había de mulleres aquí. Pois vou mudar absolutamente todo porque esta é a cidade da festa da palabra silenciada, que foi festa e deixou de ser silenciada. Este é o primeiro poema publicado por María Xosé Queizán e aparece no número 1 de 1983 da Festa da Palabra Silenciada. Sen que as bisagras de ferruxe en home de cartonada face non impida, emerxen pombas nos picasianos peitos da muller de andar, das mulleres de azos a espallar faíscas, das galegas de terra no ano 82, que levan, han levar e levaremos a creación matriz fora dos eidos, a xerminar polos cómaros de vida nosa para nós, que xa é beleza, de brincar en liberdade terra nosa, esparexer da brétema os curutos, berrar no alto, coureis e carballeiras, de María Mariño, o van e o peito frío, forza empuxa de ti e fala. Falaremos por fin, amigas, dádeme a voz e as vosas mans de lirios, recuperemos coas mans e coas palabras a historia de avanzar felicidade, que non a morte. Saindo do pozo a luz, luz pozo garza, habe de surcar riso paxaro na boca, levas de amor o canto e a palabra. Non será esta terra porque amamos e de séculos por nós en nos medran os froitos, recompensadas xa por flores gandadeiras, névedas sofridas da montaña fumos, de sentimentais paquiñas liberadas, agora ledas, Margarita Ledo, somos a parolar cun eu, cun intre, con insecto, de peregrinar un sal Andrés Vizoso. Abriremos camiño, noia, senda longa, de coñecer nas fontes, como a cervas, o purísimo canto, Carmen Blanco, que levas penduradas dos cabelos belísimos, mulleres de deixar na nosa lingua a vida, a forza rosariana, a sabia femia que exprimiremos do porteiro, fora, María Xosé nas ondas, para escoitardes amigas que xa estamos xuntas para sempre en carballeiras meigas, abalando das serras nun mencer de maio, eguas ceibes, sen curros, con pena de ánxeles e os acentos novos de cristal de Helena, e as que han de vir recuperando tempo até chegar ao mar, único límite da nova estación, onde as gaivotas fican sobre a pedra, nas nosas xoana, e nos erguendo o voo derrubaremos torres de incomprensión, irmandiñas galegas, queridas nós. vou a botar. Que cando se ve o auditorio é cando hai que dicir as cousas. E estamos en Vigo, sigo repetindo. María Xosé ten poemas dedicados a Vigo maravillosos. Vigo aparece en moito da súa poesía. Dixo antes, e tamén está escrito, que ela a última visión que lle gustaría ter na súa vida sería a Ría de Vigo. Hai un poema que é moi longo, pero vou non ler, porque é maravilloso. Está dedicado a Uxío Moneira. María Xosé Quizán tiña moitos amigos, ten moitos amigos, aquí están, aquí hai amigos. E pues, hai poemas dedicados a Uxío Moneira, hai un maravilloso, divertidísimo, unha copita de Primperán dedicado a Manuel María, que é divertidísimo. Está no libro de homenaxe, na parte de homenaxes da súa primeira obra completa reunida, que leva o título de "Non o abras con café". Eu tiña pensado empezar todo ao revés, empezar por un libro que se coñece moi pouco dela, que "Cólera". Creo que non me vai quedar. Bueno, aí estaba o poema "Carmiña", que eu traía para ler e que ela me dixo: "Ai, quero lelo eu". Entón, dixo: "Les ti o poema de Carmiña", no? Este é un libro, "Cólera", que foi publicado no ano 2006. Foi publicado no ano 2006 e ela, antes, no ano 2002, publicou un libro de relatos que se chama "Sentinela Alerta", publicado en Edicións Xerais e que nunca me canso de recomendar, porque ten uns relatos impresionantes e está relacionado con esa temática que se coñece como memoria histórica. Ben, este libro é todo memoria histórica, ano 2007, e pasou desapercibido. Creo que non sei se hai moitas recensións sobre o libro. O libro é maravilloso. Un día, María Xosé Quizán a min díxome, isto vou dicir por primeira vez, María Xosé, aquí, non creo que te acordes, pero díxome: "Non, ti ainda non viches todo de min, aínda non viches que eu podo escribir como un home". Pois ese poder escribir como un home era este libro, "Cólera". E non é que escriba como un home, pero trata os temas que trataban os homes e a poesía social anterior. Isto é "Cólera". Está, pois, desde Amador e Daniel até os do metal ou as Encrobas e algúns poemas máis. É maravilloso, de verdade. Tiña varios seleccionados, pero mudo, porque temos máis. Este é o poema dedicado a Uxío Moneira. Un poema longo e foi publicado no ano 2000, despois da súa morte. Titúlase "Jazz Industrial". Hai poemas que non nos debemos atrever a ler despois de terlles escuitado recitar a María Xosé Queizán, como pode ser o rap de Camomila ou como pode ser unha copita de Primperán e, por suposto, a "Dona dos Cárpatos", que é un poema maravilloso que tamén está aquí, e no que María Xosé Queizán é unha poeta épica, no sentido real da palabra. É unha poeta épica. Este é "Jazz Industrial" e aquí está Vigo. Podo mollar no licor café as sirenas das industrias de Vigo para sentir o aroma da infancia, o canto enfeitizado, a chamada sirénica das fábricas, un escándalo matutino, ascendente sinfonía maquinal de Bach. Aspiro ao despertar e vexo a ría mudarse a tona gris, lavarse a bruma e as remelas, como operaria que acode a traballar. A obertura, in crescendo das sirenas, epifanía das máquinas, prende un ritmo industrial, un furor que axita as ondas da ría, un vai ven de grúas e arroaces sobre o mar. No Berbés, levas horas faenando no Saín, podo mollar no licor café os trombóns afónicos dos barcos entrando pola dársena, acumulados de peixe e de friaxe. O vapor mariñeiro das horas solitarias estremece as escamas na man da pescantina. Bule no sangue das carnelas, feridas xordas, os chíos brutais das gaivotas como fondo musical. Podo mollar no licor café os tranvías que baixan do Calvario, ouleando como ferros rabiosos, ramuñando coas poutas os raíles, bramando en desbandada por Urzaiz. Un trasego musical de calderetas, fanfarra das leiteiras do Porriño. Podo aspirar o cheiro do tranvía abarrotado, do xentío dos montes de arredor, o perfume intenso da aldea que se fai industrial. Alento do suor, saín un mofo de fatiga, un lentor condensado no gabán do revisor, no esparto das alpargatas dos rillotes que viaxan nos estribos sen parar. Podo mollar no licor café os berros adoecidos de Pepiño Tula, que baixa por Urzaiz con un barítono tolo recollendo faros, o único que grita nos tempos de silencio, vestido co mono proletario do seu pai, paseando. Un día encontreino no portal da casa co pito fora. O clamor de Pepiño Tula non tiña ritmo de sirena. O tolo gritaba sen horario, os seus brados eran casuais, saían da súa gorxa fantasías, como cantos de galo, ou veos de lobos, veos de ovella, ladridos de can. Podo mollar no licor café os asubíos do tren chegando na estación, os mozos correndo pola negrura do andén para cargar. Maleteiro, lagañentos de carbonilla, do infindo túnel dos balos, baixan dos vagóns os viaxeiros sen parar. Cando volven, soar as sirenas, xa van sendo horas de xantar para os obreiros. Podo mollar no licor café o guiso proletario na tarteira, a acidez de peixe con allada, xantar que trae a muller a pé desde a cociña do arrabal, a servilleta de cuadros despregada sobre o peirao ou banco do xardín. Cando chove, se andan nos portais, afástanse e deixan de pasar cando subo as escaleiras da casa. Comen da tarteira, ela por cumprir, levo pimentón na boca ata o terceiro andar. Podo mollar no licor café os sons artificiais da miña infancia, agudos, afanosos, ferruxentos, sons que teñen ansia laboral. Son humanos e eléctricos, traen a vida, a máquina e o pan. Os sons da miña infancia teñen ritmo de jazz industrial. Vou mudar, non vou ler o poema de amor quizáis máis bonito da literatura galega dos anos 20. Un poema de amor que pertence ao libro Despertar das Amantes, publicado en 1993. E que moitos compañeiros, homes, mercaban para regalarlle as súas amantes, que era algo que lle gustaba moito a María Xosé Queizán, que un libro que ela escribía para as súas amantes mulleres fose utilizado polos homes para regalarlle as súas amantes mulleres. É Solpor Navarra. Chegadas ante o inmenso mar, buscamos protección entre as rocas, xigantes resequidas, trémulas a man na man, miúdas, ante a desmesura das pedras e a grandeza do mar, agardamos despedir o sol como unha amiga. O astro aniña nos teus ollos fronte ao mar crepuscular, mudas o antigo ceremonial do adeus nunha acollida. O sol vive e permanece na quentura da tua man, no amarelo dos teus ollos lúcidos, no esplendor do sorriso, na ardora que farás prender no mar, como un ronsel de paixón. Gardarás o sol como vestal para deixalo nacer no mencer ou abrires os ollos. Voltaremos ás rocas no solpor a recollelo de novo. De metáfora da metáfora, unha das metáforas que máis me gusta, que é a metáfora da fome. A María Xosé, se buscar. A metáfora da fome, que é unha das metáforas de María Xosé que máis me gusta. E María Xosé, se algunha vez se estuda a súa obra en profundidade, verase que hai algo que a aterra, porque hai cousas que a aterran. As montañas, ás veces, poden aterrala. Non vou dicir por qué, pero aterran, ela escribiuno. E as gaivotas, que lle dan moitísima rabia as gaivotas, porque, por exemplo, cando ía ás Cíes, ás veces botábanse en riba e querían botábanse de cabeza. Entón, esta é a metáfora da metáfora de metáfora da metáfora, a metáfora da fame. Un libro que escribe, que publica en 1991 e que vai influir en toda a poesía femenina que viu despois. Porque non podemos esquecer que estamos en Vigo, onde tamén escribiu Xoana Torres ese poema maravilloso de Penélope, que non é outra que María Xosé Queizán, e así aparece dedicado a ela na revista A Festa da Palabra Silenciada, que foi onde se publicou por primeira vez ese poema. Esta é a metáfora da fame. Desprega as azas como bandeiras, gaivota, de signo libre, armonía sen horizontes. Simbolizas tamén a soidade, liberdade en fin, abandonada no isolado convan con indolencia, ese chío, desgarro, ferida de amor para os poetas. Que son as gaivotas para os mariñeiros? Ferida na man, redes, faena, peixe, peixe con cachelos, metáfora da fame. Ten catro poemas maravillosos dedicados a Rosalía de Castro, que dialoga con ela, e aquí veredes, pois, ese diálogo, aínda que vacíaste de ti nas viúvas en pranto, disólveste na memoria das nais, navegas ausencias polo Ulla e aquel vaise. No último xesto de entrega, arrencas o cravo, vacíaste de ti para o vacío. Quero coller o froito do teu exilio. E escribe en Fora de min, exiliada de min. Cambiar de país, atravesar fronteiras secas ou molladas, cordilleiras de fauces medoñentas, ríos que sempre van, de seu e van. E do outro lado encontrar outras terras e outros ríos, e unha lonxana esperanza na amargura de partir. Mais, nada peor que esta ausencia, partida de vos, exiliada de min, nada peor que este exilio sen movimento, partirme, romper rebelde as lianas dos costumes, para iniciar unha viaxe irritante, erguer unha fronteira interna como unha cicatriz, desgarrada, fora de mí. Teño as raíces nesta terra, pero son aéreas. Bueno, un é un poema que a María Xosé lle gusta moito e ademais está moi ben recitado aquí, pero antes, aquí, xa está, pois que nos bote, que se atreva. Diremos que me din conta xa unha cousa no libro, que hai tres persoas neste libro que nacemos en Vigo: Elena, María Xosé e eu. Iso deume un subidón, de verdade. Sí, porque en Santiago é moito grave. E pouco extraperlo. Extraperlo é o poema de Cónega, que tamén é memoria histórica. Extraperlo. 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 Esvararías augas luxuriosas, verde presaxio da cópula do esteiro, cheiror de Marusía, abriga piares da ponte de Tui, cerros de Eiffel, ponte que abraza o que o Miño une, Esplendor do río baixo cruce ferreño, un abriguiño azul a lampa entre ferros, pasos infantís fatigados, un peiño, outro, outro. Os pés son poutados agarradas no chan, enxerga os ferros, matinan os guardas. Eiffel ignoraba a lonxitude da ponte, medida por unha nena baixo un abrigo azul. Gordiña, dirán os guardas, e a súa carne pouca deixa ver os osos. O medo tamén pesa. Ponte dereitiña, agora un pé, logo outro, nin sente a dor das frieiras, infla as fazulas cando vexas os guardas. Ferros na ollada, a ponte faise eterna. E ademais, este poema é maravilloso recitalo rodeado de Castelao, María Xosé. O caduco. O caduco. É que ese é un dos poemas que hai. Sí. Pero sube a voz, por favor. Bueno, vamos a ver que sí. O caduco. Dale. Veredes como remato o poema, eh? Vale. Controidadismo, eh? Aquí, controidadismo. Tamén, antes de que existise a palabra, casi. O caduco. Déixame sair da trama da saudade, tecida polos románticos sociais, polos padres da patria, que me perden no bosco primixenio, poboado de celtas baludos, provocadores da nostalgia, da forza que perdimos, do que puido ter sido e non foi. Déixenme escapar do ar de Lloeixo, carballeira trasnoitada, irmandiños pendurados nas ponlas do fracaso, dos dous de sempre, emigrantes que venen a morrer a terra, cando van como rosas, víctimas boas só por víctimas, e dous nos libre dun xa foi. Déixenme librar dunha noite no muiño, das gaitas que choran na romaría fraguista, das verrugas de San Benitiño, como chove, miudiño, da memoria dun neno galego, de nosos inadaptados, de nós, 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 de nin boalá nin fago falta, das augas pasadas que non moven futuro. Déixeme desterrar da Galicia terra nai, do leite da inocencia histórica que non redime de espada Excalibur, do regusto do desastre, de non enterran morte que enterran semente, da galeguiña doce e anegada, dos boses xenerosos. Déixeme namorar cando vella.